Moitas grazas, presidente. O río Pesqueiras é un afluente do río Miño que pasa pegado á central láctea de Celega para continuar uns 5 km despois ata o lugar de Pesqueiras e dende ali iniciar o pronunciado descenso ata a desembocadura do Miño xusto na base da presa de Belesar. En febreiro do ano 2016 recibíronse multitude de queixas polo alarmante estado das augas que baixan espumosas e malolentes pese a gran cantidade de choiva caída naquela época. Desde esa data os vertidos son diarios e continuados no tempo, sen período de descanso. Tamén se comprobou o fedorento olor das augas ao paso do río, baixo a estrada e o corredor rápido, a altura do desvío ao lugar de Vilamor. É da confluencia do rego Sabiñao, uns 2,5 km máis abaixo da central. Esta central láctea, Celega, xa recibiu varias denuncias medioambientais, pero parece que é máis rendible o pago das multas administrativas que a solución definitiva do problema. De feito, no ano 2016 foi denunciada por 3 entidades diferentes, a Asociación Veciñal de Sabiñao, denuncia de un particular e da Asociación Ecoloxista Adega. E a día de hoxe aínda non se tomou medida correctora nin sancionadora por parte das distintas administracións. Nunha das denuncias dice explícitamente que dende fai tempo estánse producindo verquidos presumiblemente procedentes da limpeza dos tanques de camións de lácteos que frecuentan a fábrica de Celega, cita nas orillas do río Pesqueiras, un afluente directo ao Miño. Tal situación produce, sin duda, aparte do daño estético derivado do acceso ao río da espuma dos afluentes e dos verquidos, un descenso do pH das súas augas por causa dos ácidos lácticos que ao mesmo tempo se verten de modo constante. Aquí nomea a competencia da Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia, de titularidade de todas as concas hidrográficas da Comunidade Autónoma, incluída a de Miño-Sil, na súa vertente española, no marco do artigo 26 da Lei 9/2010 de 4 de novembro de Augas de Galicia e leis autonómicas e estatais vinculadas. Dende Marea só pretendemos que a empresa invirta a porcentaxe que lle corresponda dos seus beneficios para a reposición das condicións naturais do río Pesqueiras. A empresa Celega originalmente dedicábase á produción de queixo e xa daquela fora sancionada por a Consellería de Medio Ambiente. Actualmente, despois da súa venda, é unha planta de almacenamento de leite onde conflúen gran cantidade de camións cisterna antes de ser transportada ata Toledo. Considérase que é a causa fundamental da contaminación sostida toda esta grande cantidade de cisternas de camións que son lavadas con produtos químicos, ácidos e cáusticos que logo son verquidos ao río sin a corrección necesaria. A realidade é que hoxe existe un tramo de río claramente morto, pode verse, pode olerse. Remate, por favor. Remato, a realidade do río Pesqueiras hoxe non é só nese tramo, podes estender ao resto de toda a comarca de Lemos, posto que non existe plan de saneamento dos ríos das comarcas de Monforte, do polígono de Reboredo, da zona de Piñeira, etc. Formulo a pregunta e pregunto que actuacións ten levado a cabo a Xunta de Galicia coñecedora do estado da contaminación do río Pesqueiras por mor dos verquidos que a empresa Celega está a tirar no cauce deste. Moitas gracias, señor Rodríguez. Ten a palabra a Conselleira de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, a señora Mato Otero. Moitas grazas, presidente. Dou por sentado, señor Rodríguez, que vostede coñece exactamente igual que a min que as competencias en materia de vixiancia e de sanción de vertidos, realizado no río Pesqueiras lle corresponde a outra administración, neste caso lle corresponde á Confederación Hidrográfica do Miño-Sil. A competencia, e volvo a dicir, de vertidos non é, polo tanto, da Xunta de Galicia, non é, polo tanto, de Augas de Galicia sobre este río. Nós temos competencia, en concreto, nesta materia, en materia de vertidos, sobre a demarcación Galicia-Costa. No que corresponde estritamente a nosas atribucións, compre sinalar que Celega, a empresa que fai referencia na súa iniciativa, está afectada por unha lei que é a Lei de Prevención e Control Integrado da Contaminación e que, polo tanto, ten que dispoñer, e así o fai, de unha autorización ambiental integrada. Unha autorización ambiental integrada que foi concedida no ano 2014. Podo confirmarlle que constan, como decía vostede, nesta Consellería diversas denuncias por vertidos no río Pesqueiras procedentes
efectivamente, supostamente por esta empresa. Estas denuncias, como non podían ser de outro xeito, dimoslle traslado a quen é competente en materia de vertidos, obviamente, que é a Confederación Hidrográfica. Así mesmo, no mes de outubro, aínda por se acaso, fixemos unha inspección, outubro do ano 2016, fixemos unha inspección ambiental sobre o contido desta autorización ambiental e visitaron os nosos técnicos esta empresa para decatarse que efectivamente podería haber incumprimentos en materia de vertidos que, como digo, volvemos a trasladarllos á autorización á administración competente. Sin embargo, no que o cumprimento do resto das parámetros da autorización ambiental integrada non tiña ningunha outra eiva. Os propietarios da empresa daquela, despois desta inspección, avanzaron os técnicos a súa previsión de realizar melloras na depuradora, melloras nesa infraestructura que implican directamente unha modificación da autorización ambiental. O obxectivo destas melloras é dar, obviamente, estrito cumprimento aos parámetros de vertido que lle foron marcados na autorización ambiental integrada. En marzo deste ano, a empresa solicita a esta Consellería a solicitude de modificar a instalación. Non é unha modificación de unha instalación solo, sino que é unha modificación da autorización ambiental que xa lle foi autorizada recentemente dende a Consellería a empresa, que, polo tanto, a empresa xa pode comenzar ca inversión. Por tanto, a previsión é que nun breve prazo de tempo a empresa mellore sustancialmente o seu proceso de depuración e, polo tanto, se reduzan os posibles vertidos. Pregúntame que estamos facendo. Bueno, pois a resposta é clara no senso da competencia que ten a Dirección Xeral de Calidade Ambiental, que é o estrito cumprimento da autorización ambiental, e, por suposto, darlle traslado do incumprimento en materia de vertidos a quen ten competencia, que é o organismo da Confederación, que, como sabe vostede moi ben, xa ten unha sanción sobre a empresa. Moitas gracias, señora Mato. Para o turno de réplica ten a palabra o señor Rodríguez Esteve. Grazas. Con data do 31 deste mes pasado, de maio de 2012, a empresa Celega saliu ao paso das críticas que fixemos dende En Marea e afirmou que a empresa recibiu dende que recibiu as nosas queixas, anunciou que están levando a cabo inversións no sistema de depuración de vertidos, como vostede ben afirma. Os representantes de Celega aseguran que esta firma está realizando e sigue facendo da mado da Consellería de Medio Ambiente, o sea que vostedes eran coñecedores e, según acabo de ler na intervención anterior, sí que ten competencias a Consellería de Medio Ambiente para dar estas autorizacións, e xa o que non é de recibo é que os responsables da empresa ameacen directamente con pechar se o grupo da oposición denunciamos que están contaminando un río. A Asociación Veciñal leva transmitido as queixas á súa Consellería no tema dos vertidos contaminantes de Celega, ao río Pesqueiras, dende febreiro do ano 2016. Xa pasou máis dun ano. Xa que foron moitas as queixas recibidas e moitos os veciños e veciñas incomodadas que viven ou posúen predios e lameiros nas proximidades do cauce. Dende esta data, os vertidos foron case que diarios, o que trouxe en consecuencia a morte de todo tipo de vida biolóxica no río, mostrándose na actualidade como un leito queimado. En calquera punto do seu traxecto, baixo a planta láctea, existe vida. Polo tanto, o aspecto do río e o cheiro diario non menten e son facilmente comprobables. Desde Marea aplaudimos a noticia de que van iniciar as obras dunha nova depuradora, tamén nos damos de conta de que xa non era senhora, e esperamos que esta nova sexa verdade e se cumpra pronto. Pero o dano está feito. Esa depuradora tiña que estar en funcionamento dende que a empresa accedeu á planta, dado o incremento do volume a depurar dende o cambio de titular. Eso sabíano perfectamente desde o inicio da actividade, tanto vostedes como a empresa. A empresa, remato, ten obriga de respetar as normativas legais en medio ambiente e o número de traballadores non xustifica que se teña incomodado permanentemente as veciñas nin que se utilice un río como unha cloaca de residuos. Así que exíxenlle á empresa Celega que executen as medidas correctoras necesarias para manter este río con vida. Gracias. Muchas gracias, señor Rodríguez. Ten a palabra para a réplica do Goberno a señora Matotero. Comparto con vostede a denuncia de que efectivamente as ameazas non sirven para nada e efectivamente a obriga desa empresa e de todas as empresas é cumprir a autorización ambiental integrada. E de feito,
Grazas a esas denuncias e o coñecemento que temos de que non está a cumprir en materia de vertidos, lle demos traslado, como lle dicía, que é competente para que, máis alá do procedemento sancionador, a empresa tomara boa nota e fixera o que ten que facer. Foi en marzo, lle dicía antes, cando fixo solicitude nesta Consellería, da manda Consellería no senso de que nós teñamos a competencia para facer esa tramitación. Esa tramitación a fixemos recentemente, xa lle dimos a autorización para que faga as modificacións na depuradora, que estamos convencidos que esa modificación na depuradora vai revertir directamente en que efectivamente non haxa vertidos e de algún xeito esa modificación o que vai a garantir é que os parámetros que están en materia de vertidos anotados na autorización ambiental se cumpran. Por outra banda, é verdade tamén que hai outra serie de infraccións que dende esta Consellería sí que somos competentes e de feito estivemos vixiantes non só en materia de calidad ambiental, sino da protección da naturaleza a través dos asentes medioambientais, donde tamén, evidentemente tamén tiñamos que facer cumprir a lei, neste caso a lei de pesca, sobre todo para a mortandade de peces das que vostede facía especial mención, e efectivamente pusémoslle distintas accións por eses vertidos que causaron esa mortandade no incumprimento do que é da lei de pesca no ano 2011, no ano 2012, no ano 2015, mesmo este mesmo ano, no ano 2017, e de feito agora mesmo ten 3 expedientes sancionadores vencellados non a vertidos, porque, como lle digo, non é competencia desta Consellería, pero si vencellados á protección do medio e da natureza en cumprimento da lei de pesca. En definitiva, señoría, o que lle podo garantir é que o compromiso desta Consellería, como non pode ser de outro xeito, é facer cumprir a lei, facer cumprir as autorizacións ambientales a esta empresa e a calquera outra, e agora o que espero e desexo é que esta empresa acelere o máximo posible ese proceso de construción para que a depuradora sea unha realidade o máis rápido. Estaremos vixiantes de que así sea. Pola nosa banda, donde sí que somos competentes, que é na zona de demarcación de Galicia Costa, o que fixemos foi un plan, digamos, de algún xeito de inventariado dos puntos de vertidos, que aí sí que somos competentes. Fixemos unha inspeccións, máis de 20.000 inspeccións entre o ano 2007 e 2016. En concreto, neste ano pasado fixéronse 2.500 inspeccións. De algún xeito temos un inventariado de 7.700 puntos de vertidos en Galicia Costa, 7.700 puntos de vertidos, dos cales, por poñer en coñecemento da Cámara, preto do 16% son contaminantes. Non é que sexa unha cifra para olvidar e para esquecer, porque efectivamente 16% non é alto, pero é importante, e esos vertidos contaminantes nos obrigamos a quen é competente os resolva, ou se non os resolvemos nós. E quedaron resoltos preto de 2.300 que de algún xeito foron emendados. En definitiva, a obriga é cumprir e facer cumprir a lei. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señora conselleira.